Benvidas e benvidos a esta cidade e benvidas e benvidos a este espazo excepcional, a un lugar onde asistimos tantas veces aos concertos do ciclo Sons da Diversidade que impulsou Néstor Rego cando foi un magnífico concelleiro de Cultura. Igual que será un magnífico deputado no Congreso. As cidades son seres vivos complexos, son organismos en movimento sempre, son como casas grandes onde podemos acoller a outras persoas e onde temos que definir cales son as prioridades e onde temos que definir como enfeitalas, temos que pensar que queremos que sexan e como queremos que se presenten. Eu, a Compostela, esta miña cidade, amo-a profundamente e soño-a como ese lugar privilexiado para vivir desde esa ollada que acolla as outras persoas, desde unha ollada que ten que ser galega, capital de nación, unha ollada que ten que ser inclusiva, garantir os dereitos de toda a veciñanza, unha ollada que ten que ser xusta, que ten que defender a dignidade e que ten que alimentar a sensibilidade xustamente dun espazo para compartir máis e mellor, e unha ollada que ten que ser feminista para defender a igualdade, para defender o empoderamento, para combater a violencia de xénero e para transformar esta sociedade. Desde esa posición e desde esa ollada galega, nacionalista, internacionalista, transversal, vanguardista, será como Compostela poida ofrecerse ao mundo e ser referencia, e ser cidade dos abrazos, dos encontros, das culturas, da diversidade, ser orgullo das ideas, da creatividade, dun pensamento con que queremos construir unha vida moito mellor. Esta cidade leva todo iso no seu ADN, coñecédela ben, e temos que facer diso marca, temos que facer que Santiago merece máis, e para iso hai que vertebrar o concello. Temos un horizonte claro de futuro para Santiago avanzando desde os retos do presente, retos na mobilidade, no rural, nos barrios, retos que teñen que ver coas sinerxias coa universidade, coa defensa do comercio de proximidade. Eu só vos pido e a todo o conxunto de Compostela e a todo o conxunto da nación, xa que Santiago é a súa capital, o seu centro, que acreditedes neste proxecto e neste equipo que eu encabezo. Sóbrannos idea, ilusión, ganas, traballo, a nós como a todos os concellos con marca BNG. E este 26 de maio estamos certas de que iso se vai notar.